que sobresaliras sobre os demais, porque en principio falaban de roxo, pero logo dixeron, no, branco, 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 e nada máis que branco. Ainda que eu tratei de sacarlle a cabeza, porque se iba a manchar moito, pois, como vemos, é un color que destaca, porque é totalmente diferente a todo o que se ve e o que se fai. É unha chaqueta de General única, feita ademais por encargo e con unha cor que non é habitual nas chaquetas de Xerais. Facía precisamente o xastre dos Xerais do Ulla, Luis Montáns, aquí na Estrada. Saúdos, sexan benvidas e benvidos á información. Queríamos abrir este tempo precisamente de información con esta imaxe inédita, curiosa, de unha chaqueta nunha cor a branca que non é habitual e que en principio é case única ou única neste momento en canto aos Xerais do Ulla. Pero temos outras novas que agora lles anticipamos en titulares. O conselleiro Agustín Hernández informaba hoxe ao deputado do Partido Popular, José López, dos compromisos de execución adquiridos para a autovía Santiago a Estrada. A infraestructura empezará xa a moverse no primeiro semestre do ano 2011. Sí, eu parece que xa tiñan pensado desde a casa para elegir un color que sobresalira sobre os demais, porque en principio falaban de roxo, pero logo dixeron, no, branco, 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 e nada máis que branco. Ainda que eu tratei de sacarlle a cabeza, porque se iba a manchar moito, pois, como vemos, é un color que destaca, porque é totalmente diferente a todo o que se ve e o que se fai. Sí. Os pescadores terán este ano menos oportunidades para capturar salmóns. A Xunta de Galicia reduxo o cupo de salmóns a 50 para o río Ulla nos cotos de Sinde, Simonde e Couso. Mismo que son bastante complejas, entonces gustaría meter un relevo, non só xa polas miñas circunstancias personales, senón tamén porque eu creo que sí debe de renovarse, as directivas deben de ter unha renovación. O que pasa é que a día de hoxe creo que non hai así dúas perspectivas moi... E que eso, bueno, é reiterativo, pero digo moitas veces, cando algo está funcionando, no vosso caso ademais está funcionando ben, pois é difícil. Cantemos todos juntos esta linda canción, que vende la alegría en cada corazón, que vende la alegría en cada corazón. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.